Vive en Galicia hai xa moito tempo, acompaña a xente e sobre todo os xenes. Paseaba con Rosalía, saltaban polas rochas, cantaban e rían e collían follas novas. Perdía con Curros a brisca, merendaba os xoves con Pondal e con Martín Kodax en Vigo xantaba polo Areal. Invitouna a bailar Álvaro Cunqueiro nas mellores festas de Mondoñedo. Contaban estrelas nas noites de verán co seu amigo Celso Emilio Ferreiro. María Mariño, Francisco Añón, moitos famosos e outros non, tiveron a sorte de estar xunto a ela no outono, no inverno, no verán e na primavera. A fada dos versos, de nome Inspiración, vai perfumando a xente co seu aroma, o seu don. Alumiñarte a ti foi mastigar un mar en movimento. Funen vindo os peiraos e non vi ningún sector tan cheo dos teus ventos. Con unha vagoa derramada, por o camiño dunha meixela estremecida, fría e derrotada, nunha noite de treboada. Gaivotas fermosas surcan o ceo, reflexándose na baía do teu propio medo. Ínquedas, medorentas, que che arrancan as verbas que son as que calan o vento. E por fin o vento calma e o mar enreda as vaguas no silencio da tua alma. Buscando xuntos un soño compartido, atopei no medio daquela miserable guerra, ademais da mellor nova e un prestixioso premio, a ti, compañeiro eterno, meu irmán, meu amigo. Pisapamos varios valeiros, estreitas canellas, moreas de pedras, ruínas e casas desfeitas. Criamos na xente de zona, pobre, sinxeira, afecta a tiranía, respetando as súas crenzas, entendendo a súa forma de vida. E de súpeto, o balbor dos estoupidos, rachas de metralletas con disparos perdidos. Un aceno, un chimpo cara atrás, correrse en apartar os ollos do chan, temer a tempo non chegar, o latexo do corazón sen poder respirar, pedindo un pequeno milagre, unha zona verde, unha noite de estrelas e luz para poder verte, uns murmurios, a túa faciana, fronte suorenta, pensamentos funestos nos meus pensamentos, eu son quen son, amigo, sorriso sinceiro, coa man silenciosos e sentimentos. Marchaches trampolleiro cos avisos que che dei, deixáchesme compañeiro, a miña fama tamén é pa ti. Son Serafín Vázquez, profesor de Lingua Galega e Literatura, e formei parte este ano, igual que nos anos anteriores, do xurado que valora os traballos de creación de relato curto e de poesía. Pareceme que é un aspecto positivo que haxa este certame, os traballos ten un nivel moi aceptable e eu creo que temos que valorar o esforzo que fan os nenos e as nenas, os mozos e as mozas, porque é un traballo adicional e neles plasman os seus sentimentos, deixanse abrir por adentro, digamos que é un viaxe pola imaginación. E creo que é o que debemos resaltar. Ese traballo adicional é positivo, tanto para a creación literaria como para a normalización lingüística. E ao mesmo tempo tamén creo que é digno de mencionar o esforzo que fan nos centros para que creen, para que traballen os rapaces a creación literaria, para que se esforcen, para que imaginen, e todo isto contribúe á normalización lingüística, que é algo que tamén debemos resaltar no Día das Letras Galegas.